hai que actuar e o que está claro é que hai unha carga gandeira amplamente excesiva para a superficie agraria útil disponible. Nun principio, as granxas eran de, pequeno tamaño, entre comiña, ao mellor había 500 porcos, 1000 porcos como moito, 300 porcos. A superficie agraria que había, entón, asumía perfectamente eses residuos como fertilizantes sin ningún tipo de problema. Cando as granxas empezan a aumentar de tamaño, como por exemplo o complexo industrial que se montou na Antela a finales dos anos 90, e aquelo empezou a adquirir outra dimensión. A Sociedade Galega de Historia Natural leva 17 anos avisando mediante alegacións, informes ás distintas administracións. Agora chegados a este punto parece que nin a Xunta nin a Confederación Hidrográfica saben que pasaba isto, é unha especie de sálvese quen poida comunicativo. Nós non podemos, ao día de hoxe non temos arma legal para evitar máis granxas, máis carga gandeira. Nós poderíamos ter armas xustamente legales se estivese declarada zona vulnerable. A través deste decreto determinamos o procedemento de designación desas zonas vulnerables. Para levar a cabo esta declaración é imprescindible acreditar que a contaminación sexa producida por fontes agrarias dun xeito significativo. Facelo de outra maneira, tal e como xa se ten pronunciado a Xustiza Europea en algunha ocasión, sería perxudicar innecesariamente a un sector tan relevante para Galicia como é o sector agrogandeiro. Como senta escoitar tanto as declaracións da Xunta de Galicia como da Confederación Hidrográfica que parece que non teñen nada que ver con este e que non teñen nin idea de que isto sucedese? Desde o 4 de decembro de 2008 nos levamos presentados 81 escritos. A meirande parte deles, 61 á Consellería de Medio Ambiente, ao Presidente da Xunta de Galicia, ao Presidente da Confederación Hidrográfica do Miñosil, a Fiscalía de Medio Ambiente, incluso a Medio Rural. Están perfectamente informados de que hai ese problema. Aínda máis, son cargos públicos que cobran por facer o seu traballo e do mesmo xeito que nos accedemos a esa información oficial, tamén a teñen eles a súa disposición. Basta xa de mirar para outro lado e basta xa de decir que non sabemos de onde ven o problema.